A Xunta de Galicia reactiva todas as obras públicas. En total, 500 obras que supoñen unha inversión de 300 millóns de euros e 5.300 postos de traballo. Ademais, Alberto Núñez Feijóo anunciou esta mañá que a Administración Autonómica creará un fondo de contingencia para reorientar o gasto corrente e reforzar así o gasto sanitario. O fondo estará dotado con 100 millóns de euros. Nos parece que é fundamental para reactivar a economía de Galicia, para manter a saúde dos empregos dos traballadores da construción e tamén para manter as constantes vitais das empresas constructoras. Esta é unha decisión que adoptamos dentro do máis escrupuloso respeto ás medidas de sanidade. En canto ao material sanitario, a Administración Autonómica autorizou o pago de 10,5 millóns de euros que irán destinados a compra de máscaras, desinfectantes, test rápidos ou luvas. Neste eido, a Xunta de Galicia anunciou un novo protocolo para que os enfermos por coronavirus poidan estar acompañados por un familiar. Hemos aprobado un protocolo para humanizar las difíciles situaciones que se están viviendo en los hospitales, en las UCIs, para permitir a los familiares que acompañen a sus seres queridos en los peores momentos de la enfermedad y especialmente cuando clínicamente indica que están llegando al final de sus vidas. En esos casos, mediante un protocolo estricto que ayer circulamos en todos los hospitales, vamos a dejar a un familiar que pueda despedirse de su ser querido tanto en las plantas de hospitalización como en las UCIs. En canto aos test rápidos, Galicia recibiu 58.000 por parte do Goberno, uns test que, tal e como confirmou esta mañá Alberto Núñez Feijóo, non serven para facer un diagnóstico fiable e, polo tanto, hai que complementalos coas probas PCR. Os test que traslada o Goberno Central por sí sós non poden ser utilizados para un diagnóstico fiable. Necesitan, en todo caso, ser complementados polas PCRs. Estos test do Goberno Central poden ser moi útiles para estudios epidemiolóxicos, pero non para estudios de diagnóstico. Estudios epidemiolóxicos de ver unha población e facer unhas enquisas poblacionais de virus poden ser moi útiles. No caso de diagnóstico, teñen que ser sempre complementados por PCR. En canto ao persoal sanitario, máis de 600 persoas están contaxiadas xa polo COVID-19. Isto representa o 10% do total. Neste eido, Alberto Núñez Feijóo lembrou que hai abertos 120 hotéis en toda Galicia para alosar aos traballadores dos servizos esenciais.